Pues aquí estamos no Mesón do Vento, aquí na Sala Hosfer preparada para a ocasión para facer o concerto de presentación dos padriños do rock galego, dos Cenzer, e que non lles preste moito eso dos padriños, boa cixa. Que? Presto ou non presto, de padriños do rock galego? Nem presta nem deixa de prestar, porque tampouco é así, non? Nós levamos moitos anos facendo galego, eso sí, pero non somos os padriños, hai moitos padriños. Mira, fai un momento falamos con Mario, dos Túzaros, e poderíamos facer unha lista moito máis longa, non? Sabes? Entón, sí, levamos moitos anos facendo música, sí. Estamos aquí falando para a xente de Queceta Música, de Borneira Audiovisual, aí traballando para difundir a música do país, así que unha aperta ben forte para eles. E profesionais. Así de agosto, claro, sí. Hai que apoiar moito. E queren que vos faga aquí unha pregunta, que tal se presenta esta noite? Como vedes vos? Está iso xa cheo de xente, non sei se aí Saímos. Ainda que nós normalmente encerrámonos nos camerinos hasta o último minuto do concerto, para concentrarnos e todo eso, non? Cando salimos a tocar. Idea primeira vez que temos camerino. Así, é verdade que sí. Que idea primeira vez que temos un camerino. Normalmente estamos aí nun garito sin camerino. Na calle. Por eso decía, non? Quero dicir que é unha festa, é un día de festa, non? Outro día no Irixo pasamos frío ali no coche e tal, e encantador da vida, non? Intentamos cantarnos con algo de licor e colaborar ali, non? Hoxe é un día de festa, o abrigo, e para disfrutar todos os amigos que están aquí. E ti non querías poñer o gorro? Non sei de que me falas. O gorro inca. O do Chavo Doche. Presentación do Vais Armar, o novo disco. Xa vides tocando algunhas das pezas nos últimos concertos, imagino que así será. Como vai ser o concerto? Vais arredores do disco novo ou supoño que te van dando unha volta todos os temas xa clásicos do grupo nestes últimos 25 anos? É increíble, pero non se droga, eh? Bueno, pero toma moito medicamento. Ah, eso sí. Perdón, Pitu. Que, contesta, de modo? Como dixaches, tío? Digo, si des tocar pezas do disco novo ou si des a fazer un repaso un pouco de toda a carreira hoxe. Imos vos aburrir. Imos tocar do disco novo, do disco vello, do outro e do outro, non? E ademais imos a ter un montón de amigos tocando con nós. Entón, a ver se aguanta o personal, non? A ver quen vai aquí vello, carallo. Cantas veces vos preguntaron estes días polos 25 anos, Manolo? Eso dos 25 anos xa metá... Xa é mellor non dicilo. Bueno, Manolo, tío, non podes así, joder. Joder, chirvello. Eu como son dar datas, hai que puntualizar que 25 anos depende como se mire. Claro. Realmente os 25 é para o ano que ven ainda, para decembro do 2000... Ah, pensei que me decir do calendario lunar... Para 25 anos que debutamos en directo. Eso se mira dunha maneira, se mira da outra, canta. Se mira da outra, fai 25 anos que se formou como Mordor, Cenzar, en decembro deste ano. 25 anos. É o disco novo que, Mario, vai ter moitos cambios con respecto aos anteriores? Cambios poucos, porque senón tamén non dá para dir os cambios, entendes? No, pero bueno, basicamente a mesma línea. Máis cancións lais, cadra, tradicionales e tal, pero hai cancións de tralla como así. Tamén hai o que? Sabes as cancións novas ou non? Día que Mario pon en dúbida... Cheguei a acabar de saberlas para o concierto, pero hasta fai pouco. E Tabeallo, nestes 25 anos, cal foi así o... Que nos podes contar? Cal é o recordo así máis chulo que tens, Tabeallo, de todos estes anos? Algún concerto, alguna festa, alguna xuntanza de compañeros? Non se acorda de moito, O concerto que máis me gustara, por Peña, exemplo. Sí. Pois, quizás fora o da Illa da Arousa, que tocamos pola tarde, nunca tocará pola tarde con un sol de puta madre. Foi unha experiencia nova. Si, si, tocar o sol. Non, tocar o sol, tocar pola tarde. Non ao sol. Bueno, o sol, de noite non tocas o sol. O sol si estábamos, pero... Recordo que estuvemos toda a tarde disfrutando da natureza, paseando arredor do río, observando os paxariños. Somos xente que nos gusta moito o contacto da natureza. National Geographic. Nestes 25 anos cambiou así o público, cambiou a xente. Hai algún... De arriba do palco vense cambios?
Os tentar notan que algo está cocendo na música do país. Miran bellos de carallo no público, eh. Tamén. Me acordo de cando se empezaba que hostia, velo só, hostia, basta bello de carallo. E o reverendo non anda por aí o reverendo? O reverendo tamén virou bello de carallo, tío. Onde anda? Anda por aí na taquilla. E os do xalo? Os do xalo tamén viraron bellos. Os do xalo xa pasaron. Os do xalo que neste disco tamén teñen unha canción. Despois de andar xa con vos aí dándolle lume, tocáballe. Bueno, máis que nada esta xente forma parte do directo, cando se presta, non? A ocasión. E despois nos discos sempre, bueno, algunha colaboración sempre lle imos dando, pero máis que nada o que contribuen é enriquecer un pouquinho o directo, variar un pouquinho e tal. A parte así un pouquinho máis festeira. Que o público sempre agradece. Enriquecernos nos mismos para non estar sempre a ir co jatillazo, non? E tal. E non sei, tío, buscar tamén o que nos apeteza a todos, que é difícil poñerse de acordo, sabes? Así, cada un ten os seus gustos aquí, non? Se nos poñemos a facer o que nos gusta a cada quen, podría haber 5 grupos, supoño. Casi seguro, ou 3. Entón tamén é difícil poñerse de acordo, non? Hai temas que nos gustan moito a uns e hai temas que despreciamos outros. Ou sea, se, sabes, ou sea, hasta ese punto chegamos. Mira que abertísimos somos, somos que somos grandes amigos, joder. E ti tamén, Bituco, tamén és parte do Cercer de toda a vida, joder. Aí estamos, eu sou un fan. Chove, que tal chove en Cercer da Bocisa? Este día está chovendo a cachón, como vinha ali por Malpica, e falta fai. Chove limpo, chove así con cinza? O que chove por Cerceda tamén chove polos outros lados, máis ou menos. Nós temos as fábricas e quedámonos cos cartos, din os vellos, non sabes? A merda vai pa aló. E os que están aló din, mira canta merda teñen ali. Cada un fala das cousas junxe con ben, non sabes? Pero daquelo de que co que chove de arriba ferven as vosas cacholas e pois sale todo ese rock and roll de Cerceda, ay, bueno, ese, que pasa aí algo de verdade? Ese foi máis ao principio, non? Supoño. Cando empezamos a facer as primeiras cancións que falaban por daquelo que recordábamos, non? Da cando éramos uns neniños a loitar la brega das encrobas, o avance do burato da mina, o desaloxo de toda a xente, unha central térmica, unha incineradora, o cheira ben, etcétera, etcétera, non? Pero despois intentamos facer outras cousas e falar de outras cousas, non? A nós gustanos o panfleto, non? Despreciamos o panfleto cando nos apetece. Pero bueno, tamén nos gusta facer outras historias, non? E contar. Pois facer unha canción como a Dor do Xalo, que no fondo non di nada, o que di é o noso aprecio a toda esta peña, non? A David, a Arón, a Ares, a Manolo, a Xan. Bueno, a xente que ven con nós por aí de festa, non? Que é o que importa. Nós tampouco buscamos nin ser famosos, nin ser uns profesionales da música que vamos por aí de xira. Se nós temos uns lacazáns, que salir de Galicia para nós é un esforzo, pai, por favor, onde vas? É moi caro o caso. É cando, cando hai tantos grupos, non, dicindo de maneira sinceira, non, que o Central pois, foi unha desas bandas que joder, pois que de alguma maneira os empuxou, non, que foste dese espello, que sodes exemplo. Eso está guai, joder. Como se leve eso, sendo xente tan nova como vos? Eso está de puta madre, moita xente mo din, algúns dincho de verdade, outros dincho así para... Bueno, pois ao mellor non sei se é verdade sempre, non creo que sexa tan influinte. Bueno, está ben, en Cerceda sempre foi así. Empezou o rock con uns que eu vin na escola, cando tiña 12 anos, xa andaba o Tabiallo por aí cerca. Despois tamén vin un grupo de rock tocando no descanso dunha verbena. E despois xa vin un grupo de rock ensaiando, facendo ruido nun local que dicía, a min isto non me gusta. Estes que fan. Pero en un ano e medio estaba berrando ali con eles, sabes? Bueno, non sei de que estaba falando. E que carallo pasa, que lle pasa a xente deste país que tanto valora, non? E que tanto se move para ir a ver a bandas de fora. É que moitas veces non parece que despreza pois dunha maneira un pouco rara os grupos daqui. Que pasa, que son moi malas as bandas do país? Non despreza, ignora. Ben, si me ignora, digo. Porque a ignorancia non é vergonza ningún, eu ignoro moitísimas cousas. Eu creo que xa é unha cuestión de marketing. Claro. Daquela que falar cunha grande, cunha empresa de marketing. Por da Sony ou tal, non cantamos en inglés, pero
Somos guapos. Esa es inevitable. Vale, pues para tocar por ahí. Entonces, che fan una campaña y dan cantos en gallego, da igual. Ellos fan una campaña y vas a abarrotar estadios por ahí adiante. Uh-huh. Ahora xa case nadie abarrota estadios. Ahora hay pocos cartos y la cosa está jodida. Entonces, pues, o negocio da música se cadra tamén se relaxa un pouquiño, non sabes? Uh-huh. E iso tamén se cadra, eu estou non vendo nos concertos, eu creo que hai un pouco máis de peña nos concertos por iso, non? Pero iso contradiz un pouco co que, non, nos concertos, que nos concertos do nivel no que pode estar Cénzar por Galicia tocando. Xa. Pode ser que aí haxa un pouco máis de personal porque xa non vai a eventos a pagar 40 euros porque non ten cartos. Uh-huh. O mellor, non? Non se move tanto. Antes ao mellor iba a dos ou tres sitios, pero agora pois con sitio, non sabes? Eu penso que e ao mellor van descubrindo moitos grupos e, sabes, eso a xente para valorar ten que ver, se non ve, pois nada. E realmente a maioría pois vai aos concertos montados nas cidades aí con unha produción que te cagas e un espectáculo claro. Que te cagas e etcétera, etcétera, que é onde gasta a peña a pasta. Claro. Pero eu noto que nos últimos anos non é difícil en un garito tocar por 6 euros e cobrar unha entrada, non? Fai uns anos era impensable facer un concerto nun garito e cobrar, non sei, 4 libras, non? E agora pois a peña paga 6 euros, 8 euros por ver un grupo. Pagarán 50 ou pagarán 100 ou pagarán 150, non? Pero bueno, depende do que pretendas, tío. Daquelas xiras con curiosidades cambiaron as cousas, non? Para ben. Estamos sempre arredores dunha idea un pouco negativa. Eu creo que sí, da música tío. Do país, entón as cousas pois non son tan negativas. Eu creo que sí, que cando nós facíamos xira con curiosidades realmente era como para deixalo, non? O que pasa é que nos gustaba mogollón, tío. E bueno, aguantábamos e tamén había festas que prestaban e non eran todas así, non? O garito sempre era o garito, non? E seleccionabas os teus propios garitos para facer as tuas propias festas, non? Pois non sei se queres dicir algo máis aquí para xente de QZ Música, pero xa estamos preparados para ir a tocar, ou que? Ben, que falen algo os outros, que non falaron nada, o Paco. Que se despida cada un deles, polo menos, porque Paco, eu empezo aquí ler. O Paco, que chegou dende México e acabou aquí nos Cenzas, se me contaredes como. Como foi iso? Como tía agarrar os papeles e fichamos. Importaronme aí nun pedido. Sí. Mira, guitarristas mexes. Paco. Esto que bachata es. Tivemos uns parches de batería de paso mandado ao guitarrista. Mandaron un Sepúlveda con unha letra. Estaban mandando unha letra e al guitarrista. Estaba en México de EFE ali xojando con... Xojándose a vida. Estamos presentando... Hoxe presentase un novo disco, pero tedes que saber todas e todos que hai un disco oculto dos Cenzar grabado que algún día, a ver somos quen, de que veixe a luz, no. Porque está moi ben, eu tive a sorte de escoitarlo. Ser un secreto hasta agora, me cago. Sí. Nos temos un disco no local co Reverendo, cantando varias cancións, que eso está na cinta tamén. Grabamos unha pretida, eso é o do mejor. Pois hai un par de temas que podemos recuperar. Daquela hai moito material de Cenzar por aí que se podría recuperar. Hai material que te cagas, tío, que xo dixo eu, que levamos hoxe con material aquí. Creo que ibas dicir. Que ibas dicir, Manolo? Temos que acabar, non? Temos que acabar, sí. No, eu creo que o que se debía dicir para rematar... Ahí está. Dillo a cámara. Manolo, que é unha persona seria que... Estamos falando de moitas cosas, pero estamos olvidando do que está pasando aí fora. Está chuve. O único é iso, hai que agradecerle a todo o mundo que veu. Ainda estamos no medio da festa, porque claro, todo isto que estamos montando, sin toda esta xente, os que estades aquí os de fora, non tiña sentido ningún. É a razón de ser de todo. Por tanto... Que senta vídeos aí, cociña, tío.
dos, un berro, último berro. Pablo de Lama. Ahí el saxofón. Vamos a dejar que toque un guitarrista o qué, sí. Loli, fainos algo ahí. Ella ten jorxa, joder, vamos a dejar, venga, va.
hasta siempre. Un saludo a todos aquí, hasta siempre.